A Xunta comeza as probas do estudo epidemiolóxico do coronavirus. O obxectivo é coñecer as dimensións da pandemia e a súa evolución. Vaise realizar a proba a 50.000 persoas. Que tal? Boas noites. Segue a medrar o número de casos confirmados de coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Hoxe contabilízanse 535 contaxios, 15 máis ca onte. Hai 25 persoas ingresadas en planta, unha delas no Hospital do Salnés e outra no Quirón Salud de Pontevedra. O resto permanecen no Montecelo. O resto dos casos, 505, continúan a recuperarse no seu domicilio. O dato positivo é que se reduce de novo o número de ingresados na UCI. Hoxe hai 5 doentes, un menos ca onte. Aumenta tamén o número de altas, con 4 máis con respecto a onte. Dende o inicio da pandemia superaron xa a enfermidade 153 persoas na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. O número de vítimas mortais mantense en 15 tras o falecemento onte dun home de 68 anos que estaba ingresado no Montecelo con patoloxías previas. Na área sanitaria de Santiago, a que pertence o Hospital do Barbanza, hai confirmados hoxe 1078 casos, son 3 menos ca onte. No conxunto de Galicia, o Sergas indica que o número total de casos infectados por coronavirus ascende a máis de 6.500. Polo de agora rexistráronse 1.625 altas e 475 falecementos en toda a comunidade. En Vilagarcía, os 5 usuarios do albergue de Fesdega deron negativo nas probas do coronavirus. As probas realizadas a estas 5 persoas confirman que non teñen o COVID-19. Dende hai 3 días, eses 5 usuarios permanecían illados dentro de Fesdega ao presentar síntomas da doenza. En concreto, tiñan febre. Nese mesmo día se lle realizaron os test. Os resultados coñecidos hoxe deron negativo en todos os casos. O albergue, polo tanto, volve á súa normalidade. Hoxe comenzaron as primeiras probas do estudo epidemiolóxico do coronavirus, deseñado pola Xunta. A súa finalidade é coñecer as dimensións da pandemia e estudar a súa evolución. Na primeira fase deste estudo vanse realizar probas a máis de 50.000 persoas seleccionadas da forma aleatoria. Na cidade de Pontevedra faranse 2.700 mostras. O Sergas iniciou hoxe a primeira das 2 fases do estudo epidemiolóxico deseñado para coñecer cal é a situación e o desenvolvemento da pandemia do coronavirus. A Consellería de Sanidade comezou hoxe a citar a cada unha das persoas seleccionadas para este estudo de forma aleatoria. Foi o Instituto Galego de Estatística o que se encargou de determinar o tamaño dunha mostra coa que poder debuxar o mapa epidemiolóxico das 4 provincias galegas. En total, nesta primeira fase tomaránse mostras a case 51.000 persoas de todas as comarcas do país. Na segunda fase, que se pon en marcha dentro de 4 semanas, faránse test a outros 50.000 galegos. Na nosa contorna, a cidade de Pontevedra será o municipio onde se practiquen máis probas nestas 2 fases. A Xunta estima que na capital da provincia vanse tomar 2.700 mostras. Con esta análise, a Consellería de Sanidade procurará un triplo obxectivo: estimar a prevalencia da inmunidade fronte ao COVID-19 nas diferentes localidades galegas, definir cal é a súa repercusión de acordo ás variables de sexo e idade e, finalmente, monitorizar a evolución da epidemia durante o período de tempo en que se produce a recollida da información. A citación ás probas vaise realizar mediante contacto telefónico con cada unha das persoas seleccionadas. Logo de facerlle unha pequena enquisa, concretarase unha cita para facer o test no seu centro de saúde. A toma da mostra consiste nunha punción digital que indicará se esa persoa tivo contacto co COVID-19 ou non. Os resultados das probas comunicaránse no mesmo día da súa realización por medio dunha nova chamada telefónica. Cambados quere repartir por correo 30.000 máscaras entre os seus veciños. Hoxe estiveron preparando o primeiro lote. A intención é que no primeiro envío que se vai facer esta semana se repartan as primeiras 15.000 unidades. Os traballos de preparación dos sobres van continuar mañá con ese obxectivo. Segundo avanzan dende o goberno local, a intención é facer a semana vindeira un novo envío masivo aos domicilios dos veciños. Segundo avanza o concelleiro de Servizos Sociais, Tino Cordal, non descartan incluso poder preparar un terceiro lote en breve. Este lote de 30.000 máscaras que se van repartir por correo súmase á distribución de máscaras que xa se fixo no concello. Os primeiros en recibir máscaras foron as persoas de risco. Tamén recibiron máscaras efectivos de emerxencias o persoal do Servizo de Axuda no Fogar e mesmo o persoal sanitario da vila. Neste caso, o seu reparto foi posible grazas á axuda de Protección Civil. E a partir de mañá, Vilanova porá a disposición dos nenos da localidade máscaras. O Concello di que coa volta dos menores á rúa a medida busca protexelos a eles, pero tamén os adultos de posibles novos contaxios. Van a estar dispoñibles no consistorio, nas casas da cultura parroquiais e no Centro de Saúde de Baión. Lo que queremos hacer es que los niños puedan salir a la calle, pero puedan salir con mascarillas. Sé que los muy pequeños es más difícil, de 2 años está difícil, pero a partir de 4 añitos a ver si conseguimos que se pongan mascarillas, porque una, se pueden contaminar ellos. Los niños se contagian como
como otro cualquiera, tienen la patología más leve, pero se contagian, y si contagian, contagian a los demás, y contagian a la población más de riesgo, como son los mayores con los que conviven en casa, con los ancianos, eso. Entonces conviene que vayan con mascarillas para que no se contaminen ellos. Pois coa relaxación do confinamento para os menores, o Centro Príncipe Felipe de Pontevedra vai deseñar un protocolo para permitir os paseos dos usuarios que teñan menos de 14 anos. O Comité de Seguimento do Covid-19, presidido pola presidenta provincial, ven de reunirse para determinar de que xeito poderán sair á rúa os menores dese centro. O obxectivo é datar a norma estatal adaptando as características do Príncipe Felipe. Dende o centro indican que a súa obriga é minimizar os riscos para non botar por terra todo o traballo feito todo agora. No marco desa xuntanza, Carmela Silva quixo salientar o esforzo que está a facer o persoal do Príncipe Felipe, así como os propios menores. En Usame, o Concello está a realizar o reparto a domicilio dos libros do terceiro trimestre entre o alumnado do CIP Cernadas de Castro. Os voluntarios de Protección Civil, apoiados por persoal municipal, son os encargados de achegar o material escolar a todas as parroquias. Comezaron o martes en San Xusto e ao longo de toda esta semana irán entregando os libros por todo o municipio. Ademais, o centro puxo a disposición das familias unha serie de ordenadores portátiles con conexión a internet que recentemente lle entregou a Xunta de Galicia. Con este préstamo pretenden facilitar o acceso ao curso virtual nas mesmas condicións para todos os alumnos nun concello eminentemente rural con dificultades de acceso a internet en varias zonas. E agora uns consellos de utilidade ante o estado de alarma polo coronavirus. Se ten estes síntomas, febre, temperatura superior a 38 graus, tose, dificultade para respirar ou sensación de falta de aire, estivo en algunha zona de risco ou tivo contacto con algunha persoa xa diagnosticada con COVID-19 nos últimos 14 días, chame ao 900 400 116 ou ao centro de saúde. Se ten estes síntomas e non estivo nas zonas de risco ou non tivo contacto con algunha persoa xa diagnosticada nos últimos 14 días, recomendámoslle tomar abundantes líquidos, descansar o suficiente, tomar antitérmico, permanecer no domicilio e se ademais padece algunha enfermidade crónica chame ao centro de saúde ou ao 061. Lembre que no seu fogar é importante lavar as mans con auga e xabón, desinfectar con regularidade e ventilar a miúdo. Procure quedar na casa e saia solamente para realizar as actividades imprescindibles. Para máis información consulte a páxina coronavirus.sergas.gal. É unha mensaxe da Xunta de Galicia. Polémica en Barro, pero non pola crise do coronavirus. O PP denuncia que a Casa do Concello leva meses sen as bandeiras. Os populares presentaron xa un escrito na subdelegación do Goberno e ameazan con recorrer a xustiza. O alcalde da localidade, entre tanto, restalle importancia ao asunto. Di que as bandeiras retiráronse por estar moi deterioradas. Asegura que se van repoñer cando remate o estado de alarma. A polémica en Barro non ve motivada pola xestión contra o coronavirus, senón polas bandeiras da Casa do Concello. O PP denuncia que hai meses que non ondean na fachada do consistorio. O alcalde restalle importancia ao asunto. Asegura que quedaron moi deterioradas tras os temporais de inverno e que por iso tiveron que ser retiradas. O que menos me preocupa neste momento é se hai algún tipo de incumplimento administrativo puntual, porque ademais as bandeiras non se compran ni nos supermercados nin nas farmacias, que son os establecementos que teñen que estar dando servicio neste momento, e xa se reporán cando todo isto acabe. Pero os populares este argumento non lles convence. Creen que o nacionalista está aproveitando o estado de alarma para desfacerse das bandeiras. Vemos que non hai ningunha intención de repoñelas. Diránnos que foi para cambialas, para lavalas, para repoñelas, pero as bandeiras estaban perfectamente en condicións e, desde logo, sobre todo a bandeira de España, antes de retirala dun edificio público, hai que ter outra para repoñela. O exalcalde asegura que hai 4 anos Abralde xa tentou eliminar do consistorio as bandeiras, pero que finalmente a presión veciñal impediullo. Desta volta, os populares din que non pensan quedar calados. De momento, xa presentaron un escrito perante a subdelegación do Goberno en Pontevedra. Nós vamos a presentar como primeira medida un escrito na subdelegación do Goberno para que lle chegue ao señor alcalde e, xa que el no seu día pois prometeu, igual que nós, acatar, cumplir, a facer cumplir a Constitución, recordarlle que na Constitución española se recolle o tema da bandeira. Landín avanza que se o alcalde non repón as bandeiras levarán o caso ante a xustiza, un extremo que non preocupa o rexedor. Abraldes di que ele e o seu equipo están nestes intres centrados na loita contra o coronavirus. A situación sanitaria que estamos vivindo tenos a todos centrados en intentar combatila o máximo posible e en todo caso eu que o Partido Popular se pregunte por este tipo de temas pois me parece un pouco fora de lugar ou un pouco extraño e ven a decirnos claramente o que representa o Partido Popular cando está na oposición, non?
Uns esforzos que pros populares deixan moito que desexar. Aseguran que o Concello non está tomando medidas suficientes contra o COVID-19. Piden que se convoque a Xunta de Voceiros, plenos e comisións de forma telemática para poder aprobar axudas urxentes para familias, autónomos e pemes da localidade. Seguen caendo eventos do calendario festivo por mor do coronavirus. O Concello de Ribadumia decidiu suspender a festa do Tinto do Salnés. O evento celebrábase na localidade dende hai 47 anos de xeito ininterrumpido. En Cambados, entre tanto, o Albariño agarda coñecer o avance da crise para determinar que atos se poderán celebrar. Como as fichas do dominó, os eventos festivos da contorna van caendo un tras outro. Ribadumia quedará este ano sen a súa festa do Tinto do Salnés. O multitudinario evento vense celebrando de xeito ininterrompido dende hai 47 anos. O Concello tomou a decisión a 2 meses da cita. Dende o goberno local entenden que a situación de crise sanitaria fai inviable pensar na posibilidade de organizar a festa que ano tras ano reúne en Barrantes a centos de persoas. Tampouco será o que foi a cambadesa festa do Albariño. Neste caso non se fala aínda de cancelación, pero sí de reducilo ao mínimo para evitar riscos. O Concello e o Consello Regulador valoran xa alternativas para este multitudinario evento. A decisión final tomarase en función da evolución da pandemia. Entre as posibles solucións que barallan por Albariño contemplaríase manter a esencia da festa coas catas e a entrega de premios aos mellores viños. Sobre a mesa tamén se está a estudar controlar e limitar o aforo ás casetas para as que o Consello Regulador non descarta outra localización. En todo caso, o futuro do festexo cambades máis enlleiro dependerá das indicacións das autoridades sanitarias. Aínda que o parón económico é generalizado, sen dúbida un dos sectores máis afectados por esta crise é a hostalería. Bares e restaurantes permanecen pechados dende hai mes e medio con consecuente perda de ingresos. O pasado 14 de marzo, os bares de toda España baixaban o enreixado de xeito indefinido. Daquela, a maioría pensaba que se trataría dun peche de 2 semanas. Sen embargo, xa vai alá mes e medio no que a hostalería permanece totalmente parada. É o caso de Sandra, unha xoven autónoma que rexenta 2 locais en Rianxo. Pues por ahora lo llevamos bastante mal, porque al no poder trabajar y todo eso, no estamos cobrando ayudas ni nada, entonces al estar pechados no hay beneficios, no hay nada, cada vez hay más gastos y la verdad es que por ahora bastante mal lo llevamos. Nos acogimos a un ERTE, no despedimos a nadie ni tal, pero bueno, por ahora no nos llegaron nada, ni a ellos los ERTEs ni nada, entonces por ahora la cosa aún está bastante fastidiada. Con esta nova prórroga do estado de alarma, os hostaleiros non acaban de ver o futuro con certeza e saben que están a cola no caso dunha desescalada progresiva do confinamento. Hay gente, hay informativos que dicen que, por ejemplo, las discotecas hasta finales de año ya no van a poder abrir y que los bares van a tener que tener un control, con una persona controlando, por no poder haber tanta gente como antes y todo eso. Pero como non se sabe, como non dijeron nada aún y eso, non sabemos. Pero bueno, que é bastante fastidiado porque supongo que el verano non lo podremos aprovechar como deberíamos. Confían en que a tempada estival non estea perdida por completo, aínda que son conscientes de que a volta á normalidade terá aínda que agardar. Yo confío y espero que podamos trabajar. Como trabajábamos antes normalmente no, porque supongo que non podrá haber tanta aglomeración de gente, ni tendrás que respetar los espacios por la gente y así, pero bueno, espero poder trabajar y confiar en eso, que poco a poco vayamos pudiendo outra vez retomar todo. E o traballo no sector da calefacción e da fontanería descendeu en máis dun 90%. Os negocios vense obrigados a atender só as urxencias e paralizar as novas obras. Pero os que continúen é esencial respetar as medidas de prevención. A declaración do estado de alarma detivo a actividade de moitas empresas dedicadas á calefacción e á fontanería. A instalación destes equipamentos está paralizada a pesar de que a construción continúa traballando. O motivo é evitar a acumulación de operarios nas obras. O sector está moi parado, vale? Con moitas ganas xa de empezar a traballar, porque mismo os obreros a mí me chaman para ver como van as cousas, e eu lle digo de momento pois que temos que estar parados hasta que pare o estado de alarma. Hai empresas constructoras que si traballan e hai outras que non, vale? O que non se pode tampouco é eso, en caso de que houbera que ir a unha obra, pois estar mezclados, albañiles, con
electricistas, con fontaneros, porque ao final non damos parado isto, o que necesitamos é parar isto. No caso de calefacción e fontanería Millán, o seu traballo descendeu en case un 100%, o que obrigou a empresa a realizar un ERTE. A parálise das obras chegou nun momento no que o negocio tiña pechado o traballo de case todo o ano. Os traballos ahora mismo, pois estábamos nunha época fuerte, estábamos nunha época de montaje de instalación de calefacción, de feito, pois nós tiñamos prácticamente cerrado xa o ano, vale? Porque xa tiñamos contratadas 11 viviendas para realizar a fechas de enero. Entonces o que nos complicou foi que non sabemos a incertidumbre do que pode pasar ahora con todo isto. Antes de aprobarse o ERTE e ante o descenso do traballo, Javier Millán estivo traballando só e cubrindo as chamadas de urxencias. Ao ter que desplazarse ao domicilio dos clientes, era necesario respetar as medidas de prevención. É bastante complicado porque aparte vas con bastante medo, vale? Eu, de feito, as intervencións que fixen, pois sempre cas medidas de precaución, con guantes, con mascarilla e avisándolle ao cliente, xa cando facías a chamada, que mantuvera esa distancia de seguridade. A pesar do parón, a empresa está aproveitando para reformar a oficina. Tamén realizan outros traballos para estudar o negocio e estar listos para volver ao traballo unha vez que finalice o estado de alarma. Estou reformando a oficina, colocando así un pouco de material para saber realmente o stock que temos de material e ter un medio planning de traballo para cando podamos volver á tarea, pois estar preparados, non estar dormidos porque hai que salir rápido desto. Temos que poñer confianza e entre todos darlle pa diante. Dende a empresa confían en que unha vez que remate o estado de alarma poidan volver pouco a pouco a traballar con normalidade, pero aseguran que o importante agora é que os corpos de seguridade e sanidade poidan deter a enfermidade e non ter que lamentar máis perdas. Volvemos a Cambados porque o Concello traballa para reactivar a súa economía local tras a crise do coronavirus. Varios membros do goberno local reuníronse xa con Cambados Zona Centro para sentar as bases para a reactivación do comercio e a hostalería local. A idea é ir adiantando medidas para cando o estado de alarma finalice e os comercios poidan abrir as súas portas con maior seguridade e garantías sanitarias posibles. Dende o goberno local lembraron que están suspendidos todos os impostos municipais a todos os comercios e autónomos e que se está a estudar bonificacións fiscais tanto co Aral como coas empresas concesionarias que prestan o servizo de suministro de auga e sumidoiros. Ademais, o Concello avanzou que van repartir 5.000 máscaras non reutilizables e xel desinfectante entre o comercio e a hostalería. Zona Centro, por certo, realizou unha campaña de suxestións entre todos os seus asociados para coñecer cales son as súas principais demandas. Os grupos de Acción Costeira de Galicia promoven unha campaña para poñer en valor o labor do sector pesqueiro. Leva por título Queda na casa, queda con noso mar. A flota galega veu reducida notablemente a súa actividade dende que se decretou o estado de alarma, o peche dunha das súas principais canles de comercialización, a hostalería, e a dificultade para manter as medidas de protección obrigaron a moitos profesionais a parar. Co fin de visibilizar o labor do sector pesqueiro, os grupos de acción local de toda Galicia puxeron en marcha unha campaña divulgativa baixo o lema Queda na casa, queda con noso mar. A través de diversas voces pretenden achegar á cidadanía a importancia social e económica do mar, un sector do que dependen directamente máis de 20.000 persoas en Galicia. A conselleira do Mar quixo agradecer o labor dos GALP na posta en valor destes profesionais. Pois dende a Consellería do Mar queremos agradecer o esforzo que están a desenvolver os grupos de acción local do sector pesqueiro en dibuixar unha plataforma na que se poña en valor o excelente traballo que están a facer moitos homes e mulleres do mar que se dedican a sair todos os días a traballar para poder, dispois aos consumidores, disfrutar dos produtos do noso mar. Esta campaña súmase a que está a desenvolver a propia Consellería dende hai varias semanas para fomentar o consumo de produtos pesqueiros durante a crise provocada polo coronavirus. Máis alá do coronavirus, temos máis noticias que contarlles. A primeira hora desta mañá mobilizábase un amplo dispositivo de busca na praia de Cabío, na Pobra. Foi o mariñeiro que traballaba na zona que alertou os servizos de emerxencia ao divisar unha planeadora á deriva próxima a unha zona rochosa. O propietario da lancha, con base no porto pobrense, estaba na casa e informou de que nin el nin ningunha persoa relacionada estaba a facer uso da embarcación, polo que se sospeitaba que puido ser roubada. Salvamento Marítimo mobilizou o Pescaún e a Sabamar Sargadelos, mentres que os voluntarios de Protección Civil inspeccionaron a costa por terra para tratar de dar cos posibles tripulantes. A media mañá suspendeuse o operativo non constar ningunha denuncia por desaparición. A principal hipótese é que a persoa que fixo uso da embarcación optara por abandonala na zona e marchar a pé. O Concello de Portodosón vende abrir expediente urbanístico a un veciño pola construción dun peche ilegal nunha parcela con dereito de servidume ao Castro de Baroña.
Ademais de carecer da correspondente licenza municipal, o propietario non solicitou autorización a patrimonio a pesar de tratarse de zona de especial protección pola proximidade ao xacemento castrexo. A Administración local xa puxo os feitos en coñecemento da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística e comunicou ao propietario a obriga de retirar o peche para proceder á reposición da legalidade. Esta infracción urbanística prodúcese tan só días despois de que o paso de maquinaria pesada danase o empedrado dun dos accesos ao Castro de Baroña. Revés da xustiza ao Concello de Grove pola EDAR. O xuíz reixeita o recurso interposto polo Concello Meco contra unha resolución de Augas de Galicia que desestimaba a súa petición de suspender o acto de entrega da EDAR ao Concello para que se fixera cargo do seu mantemento. O magistrado estima unha das alegacións presentadas pola Xunta, indicando que esa decisión da Administración Autonómica non constitúe unha actuación susceptible de impugnación. Di que se trata dunha resposta a unha petición de suspensión que tampouco constituiría un instrumento axeitado para incoar un procedemento administrativo independente. A Rede de Bibliotecas da Xunta de Galicia elaborou un vídeo para conmemorar o Día Internacional do Libro. Pretenden con Extra e outras iniciativas reivindicar a importancia da lectura nestes días nos que a literatura converteuse na mellor aliada para pasar as horas de confinamento. Non é un 23 de abril máis. A conmemoración do Día do Libro vivirás este ano de xeito distinto, coas bibliotecas pechadas fisicamente, pero máis vivas ca nunca a través da rede. Estábamos funcionando moito tamén en biblioteca física, que o que facíamos era prestar libros, ¿no? Bueno, pois agora as bibliotecas todas da Rede de Bibliotecas de Galicia teñen a plataforma de Galicia Lee, que é libros electrónicos en libros, pero non só libros, senón que nesa plataforma pois podes ter libros, revistas, acceso a películas, e o que facemos dende as bibliotecas agora, dende as nosas casas, pois é axudar aos que xa sabían como funcionaba a plataforma, perfecto, pero senón axudar e difundir, pois eso, que siguen tendo a biblioteca aberta, pero a través das redes. Para conmemorar esta efeméride, as 31 bibliotecas da Rede Pública da Xunta veñen de publicar un vídeo no que reivindican a importancia da lectura, máis se cabe nestes tempos de confinamento. Esta iniciativa súmase ás moitas outras que desenvolven as bibliotecas galegas de xeito colaborativo dende que se decretara o estado de alarma. Unha delas é a Hora do Conto, na que a literatura infantil chega aos máis pequenos a través do audiovisual. Queremos saber que facemos, estamos pechadas, temos que facer algo. Entonces empezou con un grupo de WhatsApp, facendo a Hora do Conto. E as bibliotecas fomos sumando pouco a pouco, varias bibliotecas de Galicia, empezamos unhas pouquiñas, sumámonos máis, e cada día cada biblioteca elixe un conto e publicámonos todos nas nosas redes sociais. Mentres continúan a pleno rendemento de xeito telemático, as bibliotecas buscan xa novas fórmulas para volver á actividade presencial unha vez que se permita a reapertura. Non é doado, posto que se trata dun lugar onde impera o contacto cos libros. Aí estamos, dándolle voltas, falando entre nós a ver como se pode facer. Hai moitos lugares diferentes, non? Dende as bibliotecas municipais, dende a Xunta, dende a Biblioteca Nacional, dende moitos sitios están dándolle voltas a ver como, porque hai que darlle unha volta. Isto vai ser diferente, non sabemos como, pero sabemos que a volta, cando abra todo, vai ser diferente, pero ainda non sabemos como. Xa sexa en formato físico ou digital, de seguro que a afección pola literatura non mudará entre os moitos usuarios da Biblioteca Rianxeira, unha das máis activas de toda Galicia. E coincidindo co Día do Libro, Pontevedra tivo unha campaña de apoio ás librarías da cidade. O goberno local anima os veciños a agardar a súa reapertura para comprobar os seus libros, no canto de marcalos a través de grandes plataformas digitais. Dende o Concello indican que as librarías son moito máis que establecementos comerciais. Entenden que son unha ferramenta clave para o tecido cultural da cidade. A campaña estáse impulsando a través das redes sociais co cancelo Ganas de Librerías. Varios libreiros da cidade e persoeiros destacados da cultura ofrecerán as súas recomendacións literarias en galego. Vaise prolongar durante todo o mes de maio. E o estado de alarma non pode co Premio de Literatura Xuvenil María Victoria Moreno. O Concello de Pontevedra avanza que a terceira edición do certame continuará en marcha. As bases publicaránse en breve. O Premio de Literatura Xuvenil María Victoria Moreno segue en marcha co apoio e ca colaboración da editorial Cuarto de Inverno, polo tanto vamos a seguir da man da editorial e co Concello vamos a publicar as bases que van a ser, en pouco tempo van a aparecer publicadas, dependemos bastante de como está a circunstancia legal,
pero pensamos que podemos publicala pronto. Estade moi pendentes desas publicacións e agardamos que veñan moitas obras para podelas valorar. Seguimos aplaudindo o persoal sanitario. Día tras día continúan os recoñecementos dende as nosas fiestras para aqueles que están loitando contra a pandemia. Estes son algúns dos momentos que foron chegando á nosa redacción, desde distintos puntos das Rías Baixas. Pero non só os aplausos son os protagonistas destes días. As felicitacións de aniversario son tamén unha constante dende a declaración do estado de alarma. Estas imaxes que lle amosamos corresponden á sorpresa que recibiu en Vilaxoán Nizan García. O pequeno fixo onte 10 anos. Ata a porta da súa casa chegáronse membros de Protección Civil de Vilagarcía para acompañar o pequeno nunha data tan sinalada. A súa non é a única celebración que organiza dende Protección Civil. Onte, por exemplo, ademais da casa de Niza, visitaron outros 4 domicilios. Cada día intentan dar resposta a todas as peticións que van recibindo. Todas elas poden ir vendo día a día na páxina de Facebook de Protección Civil de Vilagarcía. Se xa era unha celebridade, a crise do coronavirus se está a converter en lenda. Falamos do Freddie Mercury de Vilagarcía. Popular por amenizar as festas de San Roque cos seus bailes, agora fíxose viral polas súas actuacións dende a súa fiestra na rúa López Ballesteros. Fran García anima os seus veciños interpretando algúns dos grandes éxitos deste mito da música. A súa seguinte actuación xa está anunciada para este sábado ás 9:30 da noite. Para que non teña sorte de ser o seu veciño, saiban que tamén se pode seguir a través das redes sociais. O grupo musical La Movida, formada por varios artistas da comarca do Salnés, acaba de lanzar un tema para animar estes días de confinamento. Propoñen unha canción chea de ritmo e vitalidade para facer máis levandeira a cuarentena. Sube, sube é o título desta canción coa que hoxe nos poñemos punto final ás novas. Recorden que poden seguir a información a través da nosa páxina web e das nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis noticias. Boas noites. Cando chega o lunes non me podo levantar, a resaca é negra, miña nai non vou traballar. La vida es moi corta, terá que aproveitar un pouco de traballo e o resto a disfrutar. Sube, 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 baixa, baixa, baixa,
falta